primero lugar, agradecer o apoio de maneira continuada nos tendes brindados ao compañero Carlos e a mí. Ninguén nin eu pensamos nunca estar nesta situación. Nunca imaginamos poder ter en riba de nós unha sentencia que nos condenase a 3 anos de cadea. Nunca podemos imaginarlo, porque nós non somos delincuentes, porque non cometemos delito ningún. O único que fixemos foi defender de maneira pacífica os nosos dereitos a través da folga e a movilización. Non causamos ningún dano, a nada nin a ninguén. Só exiximos unhas mellores condicións laborais para o noso sector. Pero a injusticia que padecemos é dupla, porque a unha sentencia injusta engádese a negativa do goberno español en mans do Partido Popular a concedernos o indulto que merecemos. Porque defender a clase traballadora, porque pelexar democráticamente polos nosos dereitos non pode ser nunca un delito. Levamos máis de 2 anos a espera, 2 anos de agonía personal e familiar, agardando por un indulto que para se facer realidade só necesita de decisión política. Vimos como este goberno indultou a corruptos e a outros delincuentes de verdade, mas négase a corregir a injusticia que pode privar de liberdade a 2 traballadores durante 3 anos. Sei que o problema non é só con nós, que están a empregar o noso caso para tentar enmedrentar ao conxunto dos e das traballadoras. Queren que a posibilidade de que Carlos e máis eu vayamos á prisión sirva para frear, conter a protesta social. Para que vos lo pensedes 2 veces antes de facer algo tan democrático e normal como é participar nunha folga ou asistir a unha protesta. Saben que é esa a nosa forza, actuarnos xuntos. Movilizámonos unidos e unidas. Durante estes máis de 2 anos, que foron en moitos momentos duros e difíciles, para nós e para as nosas familias, sempre sentimos o vosso arroupe, o vosso alento, a vosa solidaridade con nós, o apoio que recibimos das forzas políticas, dos concellos, da Diputación ou do Parlamento Galego, ademais de reafirmar a nosa inocencia e a justicia da nosa petición de indulto. Denegounos e segue a darnos forzas para aguantar. Contar co apoio das 3 principais centrais sindicais que desde o inicio se puseron ao noso carón facendo súa nosa causa é algo que nunca nos cansaremos de agradecer. Compañeiros e compañeiras, nin Carlos nin eu estamos aquí nesta situación por vocación. Non estamos aquí por querernos ser o héroes. Estamos aquí como poderíades estar calquera de vos, como podería estar calquera traballador ou traballadora. A nosa loita non é só para resolver a nosa situación particular. Estamos a defender o dereito da clase traballadora, a se defender, a loitar por unhas mellores condicións de traballo salariais. Non podemos renunciar a isto. Moitas gracias a todos e a todas.